No 2014 pusemos en marcha dúas novas iniciativas. Unha es que abrimos un canle de YouTube que estamos empezando con calma, pero que está tendo boa resposta, e dentro do que é o proxecto en xeral, que ata xuño deste ano estaba centrado basicamente no que é alimentación saudable, iniciamos unha nova intervención orientada a actividade física, que, como veis nos datos, pois, ha tenido un impacto moi, moi importante, non?